A Pobra segue inmersa nos preparativos das festas con novas iniciativas enmarcadas na campaña Consegue Caramiñas, comparte Nadal. Unha delas é o concurso de escaparatismo no que pretenden implicar a todo o tecido comercial e hostaleiro do municipio. Os interesados en participar poden inscribirse dende hoxe mesmo e ata o día 8 de decembro a través do Departamento de Promoción Económica. Poden participar cubrindo un formulario que está na nosa web e o prazo de inscripción é do 1 a 8 de decembro. A montaxe dos escaparates terá que estar finalizada a 11 de decembro e para elo nos teñen que facer chegar 2 fotografías ao correo electrónico promocioneconómica@gmail.com. Decir que a decoración no escaparate ten que estar ata o día 1 de xaneiro incluído. E os premios son os seguintes. Temos 3 premios, un que consistirá na realización por parte dunha persoa profesional en marketing visual de 6 escaparates ao longo de todo un ano, o segundo premio de 4 escaparates ao longo de todo un ano e o terceiro premio de 2 escaparates. Ademais desta iniciativa, que terá lugar principalmente no centro da vila, o Concello desenvolverá un programa de Nadal nas parroquias, con festas infantís que darán comezo este mesmo domingo. Organizouse unha festa de Nadal en todas as parroquias que consiste nunha merenda con chocolate, con rosca e despois con moitas actividades orientadas principalmente para os máis cativos. Contaremos con hinchables, con xogos tradicionais, con minidisco, con karaoke e con obradoiros de Nadal. Comenzará ás 5 da tarde e se prolongará ata as 8 do serán. A primeira terá lugar no Alto de Cabío, continuarán na Escola do Campo, o Campiño, a Ribeiriña, a Granxa, San Isidro e o Camiño Ancho, onde finalizarán o 21 de decembro.